A hostalería do Salnés é segura. Así o demostra o último proxecto da mancomunidade O Salnés Rede de Restaurantes Seguros. Un estudo de control de concentración de CO2 que se desenvolveu en 30 locais da comarca, arroxando uns resultados excelentes. Agora o podemos demostrar. Recollendo os datos segundo a segundo da situación da calidade do aire nesos restaurantes, atopamos que solo se produce un 0,57% de incidencias. 0,57% de incidencias. É evidente que os nosos restaurantes son moi seguros, de que os nosos hosteleiros están traballando moi ben e que non se deben pechar. O sistema mide a concentración de CO2 no establecemento e advirte aos propietarios se se superan os límites. Neste caso, os hosteleiros tomarán as medidas para ventilar o local. Os clientes poden acceder a estes datos en tempo real. O que se veu midindo é o índice de CO2, a temperatura, a presión e a humidade. Non? Cabe dicir que bueno, todos os establecementos que teñen este dispositivo instalado, bueno, pues, os clientes que estén no establecemento, a través do código QR, poden entrar e poden coñecer cales son, bueno, pues, os datos que ten o establecemento no que están comendo, no que están tomándose algo. Non? Con este proxecto, a Mancomunidade quere axudar a controlar e demostrar que a hostalería é segura e evitar os peches. O que se trata é de promover a seguridade, a prevención e a saúde, non? Nun momento tan complicado, e ademais se fixo pues, para botarlle unha man ao sector, non? Que, bueno, pues, que teña que reabrir as súas portas depois de meses complicados. Non? É un erro pechar ao sector da hostelería porque non son os responsables. Só sabíamos, pero agora podemoslo demostrar. Posiblemente se sea a primeira vez que se fai un estudio tan minucioso con tantos restaurantes e durante tanto tempo, segundo a segundo. A Mancomunidade presentará estes datos á Consellería de Sanidade para que os teñan conta. Unha das propostas do organismo comarcal é instalar o sistema en todos os locais e así ter constancia daqueles que cumpran e son seguros, e que só se tomen medidas nos que incumpran as normas.